pues aparecen los inicios y paradas del vehículo y sobre todo las velocidades. Más de 8 veces en los últimos días previos al accidente se registran velocidades que superan los 200 km por hora, llegan hasta los 235 km hora. Las velocidades son muy importantes en tramos que hablamos de 90, 70 y 40 km por hora de límite máximo de velocidad. O investigado polo accidente mortal no corredor do Baixo Miño no Rosal superou 8 veces os 200 km por hora a fatídica tarde do 15 de xullo. Así o reflicten os datos do GPS entregados pola marca alemá do coche. O condutor do vehículo, actualmente en liberdade, arremeteu co seu vehículo de gama alta a moto de Brais, un veciño do Rosal de 33 anos que faleceu no acto. Saúdos, boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste martes 28 de outubro, unha xornada en que tamén estamos pendentes do xuízo polo crime de Coia en Vigo. A Audiencia Provincial acolle hoxe o segundo día do proceso coas declaracións dun veciño e de varios policías, entre eles o primeiro axente que chegou ao lugar dos feitos. Onte, na primeira xornada, o acusado sentiuse indisposto e tivo que ser trasladado a urxencias. Neste xuízo que se celebra con xurado popular, enfróntase a 22 anos de prisión. Non hai prueba ninguna de que ele intentara entrar, o meu cliente quixera entrar en casa, nin hai prueba de nada, simplemente os feitos. El sí que reconoceu que disparou. Fixéronse dúos disparos e que produciuse o desplazamento do corpo diante da porta onde vivía o acusado. Levan moito tempo denunciando os roubos e estragos que supostamente lles causa o mesmo delincuente nos seus negocios de autoservicio en Ribeira. Din que nunca conseguiron que acabara na cadea. Nas últimas horas, as forzas da orde prendérono por un asalto con violencia a unha viandante. Agardan que desta vaya vencida porque aseguran estar fartos. 6 denuncias á mesma persoa, o mesmo individuo, un toxicómano, que se dedica pois a abrir as lavadoras, abrir, remexer, buscar a roupa que lle gusta e levala. Golpea a máquina, primeiro atasca e despois golpea. Entonces todos eses cartos que quedaron atascados caenlle e el recolle. Ou ten que matar a alguén ou non sei o que terá que facer para que o sistema cambie. Completamente indignados están tamén as decenas de clientes dunha clínica estética que acaba de pecharse en previo aviso. O centro deixa sen servizo uns 80 usuarios en Ourense. Segundo denuncian os afectados, tampouco lles devolveron os cartos. Nalgúns casos, chegaron a pagar ata 3.000 euros por bonos de sesións que xa non poderán desfrutar. Os pacientes din sentirse estafados e xa estudan emprender accións legais. Bastantes amigas que fueron aí. A todas, unha 100, outra 120, outra ya había pagado la totalidad e le quedaban todas as sesiones. Accedimos a coller un bono de 9 sesións polo importe de, por depilación láser, por importe de 586 euros. Nada, fixemos unha sesión a principios de outubro e agora 2 meses en principio sempre había outra. E este outro día, semana pasada, chegounos unha mensaxe ao teléfono na que puña que por unha reestructuración empresarial que debía o peche, que xa se pondrían en contacto con nós. Comezamos cun grande operativo da Garda Civil esta mañá no porto de Corcubión. Segundo transcendeu, hai varias persoas detidas por empregar explosivos para a pesca ilegal. Xoel, contanos, cal é a última hora? Pois a última hora, Raúl, é que o xulgado de Corcubión que leva esta investigación mantén decretado a esta hora o segredo de sumario. Isto logo dunha espectacular operación durante esta mañá aquí neste porto de Corcubión con máis de 20 axentes de paisano e tamén uniformados, unha operación que tivo como obxectivo unha pequena embarcación con porto base en Camariñas e que tería empregado o uso deses explosivos na pesca da sardiña, unha práctica moi popular durante os anos 90 e que se cría extinta na nosa comunidade. O operativo remataba sobre as 11 da mañá con eses 4 detidos, os 4 tripulantes desta embarcación. Iso sí, non trascendeuse, os axentes do Instituto Armado localizaron esa dinamita ou outras sustancias explosivas durante o operativo.
Imos agora ata Vigo porque na Audiencia Provincial hoxe celebrábase a segunda sesión do xuízo polo crime de Coia. No banco dos acusados senta un home que presuntamente matou a disparos outro varón. Sabela, este martes declararon un veciño e tamén varios policías. Parte do que lles escoitamos dicir os policías aquí na sala ante a xuíza e o xurado popular é que o acusado cambiou a súa versión dos feitos en varias ocasións. O acusado, para quen o fiscal pide máis de 22 anos de cadea por matar presuntamente disparándolle cunha escopeta de caza directamente a 1 metro da súa cara a un veciño e amigo. Causoulle a morte no acto. A defensa pide a libre absolución para él porque alega que actuou baixo os efectos do alcohol e das drogas e que ademais lle tiña moito medo a esa persoa. A sesión da mañá, a vista da mañá, rematou ás 12 e algo. Agora está previsto que se reanude aquí a partir das 4:30. Ata 3 versións distintas do crime deu José Luís o acusado. Non confesou ata que foi detido, segundo testificaron este martes varios dos axentes que acudiron ao lugar. Tamén apuntaron que había sangue na vivenda do detido e marcas de sangue de arrastre do corpo que non son compatibles con que el mesmo se movese. O abogado da defensa considera probado que o acusado estaba sendo hostigado pola vítima. Creo que as testemunhas de onte veñen a confirmar, a corroborar o que esta defensa mantén, non? Que había unha relación moi deteriorada, unha relación de acoso por parte do finado e que, bueno, así mesmo iso corroboraron pois que viron no escenario do crimen, viron as armas que este señor levou consigo. Segundo o equipo legal da acusación, o único que queda acreditado polo de agora é que José Luís matou a Fran e que arrastrou o seu corpo. Non hai prueba ninguna de que ele intentara entrar, o meu cliente quixera entrar en casa, nin hai prueba de nada, simplemente os feitos. El sí que reconoceu que disparou. Se confirmou o que é o obxectivo desta acusación, que fixéronse 2 disparos e que produciuse o desplazamento do corpo diante da porta onde vivía o acusado. Esta tarde continuarán declarando os axentes e mañá mércores os forenses, mentres que os xoves presentaránse os informes periciais. O mes de novembro será decisivo no caso do accidente do Rosal en que un motorista morreu tras ser golpeado por un coche. O condutor fuxiu para entregarse días despois e os datos do GPS do coche achegados pola marca alemá van ser fundamentais. Demostran que minutos antes do impacto circulaba a máis de 200 km/h. O investigado polo accidente mortal no corredor do Baixo Miño no Rosal superou 8 veces os 200 km/h a fatídica tarde do 15 de xullo. Golpeou co seu coche de alta gama a moto de Brais, un veciño do Rosal de 33 anos que faleceu no acto. A acusación conta cunha proba fundamental, o balizamento mediante GPS do vehículo. Consideran que é de vital importancia para axudar a DXT na reconstrucción do accidente. Están pendentes de que a Audiencia Provincial resolva o recurso fronte ao auto de liberdade e de presentarse como prexudicados coa empresa titular do vehículo accidentado. Pues aparecen los inicios y paradas del vehículo y sobre todo las velocidades. Más de 8 veces en los últimos días previos al accidente se registran velocidades que superan los 200 km/h, llegan hasta los 235 km/h. Las velocidades son muy importantes en tramos que hablamos de 90, 70 y 40 km/h del límite máximo de velocidad. O investigado é un mozo de Murcia de 25 anos que arrastra 3 condenas firmes e 3 en curso por delitos contra a seguridade viaria. Mesmo atropelou un policía. Considerado un risco para a seguridade, a acusación pide que entre en prisión ou que a fianza se aumente ata os 700.000 euros. Una persona joven que con la poca edad que tiene innumerables ya antecedentes y es que no puede estar conduciendo un vehículo. Aunque tenga retirado el carné, ya está conduciendo también sin carné, con lo cual puede volver a hacerlo. A familia da vítima reclama xustiza pro home acusado de golpear a Brais, que está a ser investigado polos delitos de homicidio imprudente, abandono do lugar do accidente e omisión do deber de socorro.
Precisamente estean atentos estes días se van ao volante porque, coincidindo co cambio de hora e o comezo do empeoramento das condicións meteorolóxicas, a DXT, a Garda Civil de Tráfico en Galicia, teñen en marcha un plan de vigilancia especial nas estradas. Revisan sobre todo neumáticos e luces do vehículo. Estamos en unha campaña de luces e neumáticos. ¿Me puedes girar las ruedas todas por aquí? Sí. Comprobación de neumáticos e de luces estes días en vías interurbanas e autovías galegas. Chega o mal tempo e compre ter as rodas a punto. Partes máis importantes do vehículo, porque na frenada un neumático en bo estado, a frenada acórtase, e un neumático en mal estado fai que o coche non responda a esa frenada, pode haber un alcance ou pode haber unha salida de vía ou incluso pois un atropello. Os neumáticos caducan, cristalízanse, non teñen o mesmo agarre que un neumático novo, e agora cos cambios de estación de verán a outono, pois coa auga e todo eso, a resposta do vehículo non vai ser a mesma. Deberíamos tener nosotros conciencia en poner neumáticos de invierno. Deberíamos tener nosotros un pouco de sentido, os conductores. Un accidente ou calquera cousa por unha imprudencia de non cambiar unhas rodas. Tamén hai que cambiar as luces cando se funden ou non funcionan ben. Os axentes informan os condutores. Por isto, ao contrario das rodas, non hai sancións. Ten que pasar por un taller porque leva unha luz de posición fundida, unha luz de cruce, e que o faga canto antes pola súa seguridade. Entra posta a salida do sol que se encendan con antelación para ser visibles ao resto de usuarios da vía, e que todo, tanto luces de freno como a luces de cruce, de emergencia, sobre todo en caso de averías en autopistas e autovías, que é moi importante, que todo esté en orden e funcione correctamente. Muy bien, porque se ven muchas cosas en la carretera y en la autovía que son un desastre andando. Moi ben para o condutor, para todos. A xente vaise concienciando gracias a estas campañas, que é pola súa seguridade. Pola seguridade de todos. Estará en marcha ata o domingo. Cada vez que aparco sempre me ven a axudar. Eu tamén quero ter un detalliño con el de darlle unha monedita ahora. Normalmente, decir, si encuentro un sitio ya me da, pero prefiero darle €1 porque a lo mejor no le das nada y me raya el coche. Segue a busca deste home Martiño Ramos Soto, profesor de música condenado por violar unha alumna de 12 anos. Dende mediados de setembro está en paradoiro descoñecido. Foi condenado a 13 anos de prisión, pero nunca chegou a entrar na cadea. Os investigadores pensan que puido marchar de Ourense hai 2 meses. Os usuarios dunha clínica de estética de depilación láser de Ourense denuncian que o centro pechou sen previo aviso, deixándoos sen os tratamentos e sen os cartos que adiantaron por eles. Cantidades que, en algún caso, superan os 1.000 euros. Son xa case un cento de afectados que estudan presentar unha demanda colectiva. El teléfono marcado non se encuentra disponible en este momento. É a resposta que obteñen os afectados dende hai unha semana. José Santiago tiña contratadas 9 sesións de depilación láser neste centro. Por un importe de 586 euros. Nada, fixemos unha sesión a principios de outubro, agora 2 meses en principio sempre había outra. Este outro día, semana pasada, chegounos unha mensaxe ao teléfono na que puña que por unha reestruturación empresarial que debía o peche, que xa se podrían en contacto con nós, pero... É a mesma mensaxe que recibiron o resto de afectados na porta do centro, un cartel fala de peche temporal. Me mandaban las citas por WhatsApp y sí que es verdad que después yo cuando vi el mensaje de que me mandaron un SMS fui hasta el WhatsApp para mirarla a ver si estaba, porque claro, hay otra amiga mía que me dijo, Nelly, ¿sabes que la clínica cerró? Yo le dije, ¿cómo? Me dijo, sí, que pone un papel que está cerrado. Entonces claro, yo fui al WhatsApp y miré para verlo, ¿sabes? Y para escribirle o algo, pero desapareció el WhatsApp del móvil. Bastantes amigas que fueron allí, una 100, otra 120, otra ya había pagado la totalidad y le quedaban todas las sesiones. As cantidades varían, chegando a superar os 1.000 euros en varios casos, pero os usuarios non son os únicos afectados. Los vimos vaciar el local, retirando ordenadores y demás enseres, y pusieron un cartel de que estaban cerrados. Nos asustamos un poquito porque evidentemente los propietarios del bajo no son conocedores de que habían cerrado, no han entregado llaves del local
y bueno, estamos ahora mismo intentando localizarles telefónicamente, por correos electrónicos, tampouco nos han contestado. Os traballadores chegaron, estaban ali, polo que me comunicaron tanto ela como as súas compañeiras, pecharon e que dixeron que os que tuveran vacacións que colleran vacacións, os que non, que xa se ponían en contacto con eles e que foran para a súa casa. Varios clientes xa presentaron reclamacións ante Consumo e estudan unha demanda conxunta. Ademais de Ourense, tamén pecharon centros en Vigo ou en Canarias. Hai queixas pola agresividade de algúns aparcacoches, os coñecidos como gorrillas, en espazos públicos de Ferrol. A veciñanza queixase de roubos e rayadas nos coches e apuntan directamente a persoas que apareceron recentemente. Detrás, un problema de drogas. Aquí, dalle hora. Dalle para diante, tengo aquí medo. E cada vez que aparco sempre me ven a axudar. Eu tamén quero ter un detalliño con el de darlle unha monedita ahora. É a cara máis amable dos coñecidos como gorrillas, persoas que se gañan a vida nos aparcadoiros onde deixar o coche sairía gratis. El problema es ese, que no hay sitio por donde aparcar y vamos, la gente se aprovecha de las circunstancias. Por favor, para aparcar aquí. Se non estou aquí, non aparca nin a mitad. Certo, apuran o espazo ao milímetro porque aspiran a conseguir uns céntimos en cada praza ocupada, sen pedir, en teoría, só a vontade, pero na práctica, sobre esa vontade imponse a prudencia. Normalmente, decir, si encuentro sitios ya me da, pero prefiero darle €1 porque a lo mejor no le das nada y me raya el coche. Non sei, eu doulles algo para que non me rayen o coche ou calquer cousa e listo. Punto. Se traiga algo suelto, doulles o que me parece e se acabou. A veces volves agresivo, pero un mellor é porque me conoce, de verme, porque eu aparco moi a menudo aquí. Por las tardes me dicen que sí, que hay mucha pelea por la tarde, que tiene habido